Vamos a ver, o objetivo desta roda de prensa é explicar o impacto que vai ter na Ría da Arousa e que está tendo na actualidade o actual punto de vertido de Sálvora e as distintas alternativas que se barallan como alternativas ao punto de vertido de Sálvora. Como introducción, decir que o punto de vertido de Sálvora é un punto de vertido que se designou por parte do antigo Ministerio de Fomento no ano 1998, que daquela fíxose sin ningún estudio ambiental nin exposición ao público, cando aínda non existía a zona cepa, cando aínda non existía o Parque Nacional das Illas Atlánticas, en suma, cando aínda non existían a maioría das figuras de protección ambiental que se ven afectados por o punto de vertido de Sálvora. E quero lembrar que no ano 2019 se decidiu por parte do Miteco unha moratoria no vertido de dragados nese punto, como consecuencia da reunión que tivemos todos os sectores do mar e a propia Plataforma de Defensa da Ría da Arousa coa subdelegada daquela do Goberno de Pontevedra e a presentación pola nosa parte dun informe donde alertábamos sobre ese punto de vertido e os efectos que estaba tendo na ría como consecuencia das fortes correntes de fondo, correntes de marea, que trasladan os finos ao interior da ría. Bueno, agora temos toda a documentación de todos os informes que presentaron tanto Portos de Galicia como o propio CEDEX, o organismo de investigación que se creou antiguamente como anexo ao Ministerio de Obras Públicas e que prevalece ainda hoxe en día e que é un centro de investigación. Todos os informes que presentan estas dúas institucións son as que utilizamos os seus datos para argumentar que o punto de vertido de Sálvora é a súa alternativa máis próxima, que é o punto, a zona P, consideramos que non son boas para a Ría da Arousa, porque manteñen tanto a zona B como alternativa, como o propio punto de vertido, teñen un problema, e que están no canal de entrada das aguas frías e profundas do afloramento, e iso o único que fai é trasladar todos os finos cara ao interior da ría. Nos finos, quero lembrar, é onde está a contaminación, é onde están os compostos orgánicos persistentes, os compostos, en suma, que se bioacumulan na cadena alimentaria e que son perigosos. Por tanto, estamos matando a propia ría se seguimos botando aí verteduras contaminadas. Entón, os argumentos que temos, os dous grandes argumentos que temos para desbotar tanto o actual punto de vertido de Sálvora como a alternativa P, que é a que nos propoñen, son os seguintes. As correntes tiran hacia a ría da Arousa. Xa vedes que desapareceu case o 50% do que se verteu ali. E a día de hoxe, pois, nos planteamos outra alternativa que é a menos perjudicial para nós, que non perjudica a ninguna outra situación, que ao final ao mellor habería que avaliar de facer esta gestión dos residuos en terra, que sería o ideal, pero, bueno, presentar unha alternativa máis. O de barrer a basura pos veciños, eso nunca foi bo, por eso que cada un que asuma a súa merda, nós asumiremos a nosa. Bueno, a morfoloxía do depósito dos fondos coincide ca corrente que dominante que é suroeste-noreste, que introduce na Ría da Arousa os finos. O que está claro é que non teñan en conta as correntes do fondo á hora de elaborar un informe, porque está claro que no depósito que está a día de hoxe, que levades unha foto, incluso no informe que nos deron, vese claramente que a tendencia está a cara a Ría da Arousa, ou as correntes. O que non é normal é que se busque un punto de depósito onde é das correntes que fai o afloramento dentro da Ría da Arousa.
Está claro que os finos, todos que estaban aí depositados, desapareceron, o informe dio ben claro, supoñemos que eses finos estarán dentro da ría outra vez, por como vai a corrente en esa zona. No propio informe ao que nós temos acceso do 2016 feito polo FIS, que citamos, aparece unha imaxe moi gráfica do que estamos explicando, ¿no? Na imaxe de arriba de todo, se o queredes ver a toda cor, tendelo no documento gordo que enviamos a Uniteco, vese a cor. Na imaxe superior vese a montaña de vertidos inicialmente. O seguimento que fixeron, esta empresa fixe un seguimento, logo vese como se vai dulcificando, digámoslo así, vanse trasladando as partículas. Entendemos que preferentemente as partículas máis finas, lógicamente, pois son as menos pesadas, as que teñen máis superficie. E vedes como o aspecto no 2016 era este de abaixo, vedelo, non? Como foi en sentido, isto é, en sentido vectorial suroeste-noreste, o sea, está entrando na ría. O sea, a forma que ten na actualidade o vertido abaixo é consecuencia do desplazamento pola corrente, de acordo? E iso di claramente o informe oficial do 2016. E cuantifica eso, cuantifica canto hai no fondo. Por eso nos facemos a comparativa no ano 2016. Por que facemos a comparativa no ano 2016? Pois porque no ano 2016 xa estaba votado o 94% de todo. Por tanto, temos un dato moi significativo. Non fai falla irse máis aló, porque claro, no 2025 non se molestaron en cuantificar canto hai no fondo, vale? Fixeronlo neste informe do 2016, por tanto, nos agarramos a ese informe do 2016 porque nos sirve para comparar o vertido no 2016 co que hai no fondo no 2016, co que din eles mismos que hai no fondo, de acordo? De aí que firmemos o que acaba de decir Millán, que no fondo só hai o 53,2%. E o resto entrou. Por que entrou? Porque o din eles, a dirección onde se trasladan os sedimentos. E é máis, se collemos a parte de finos, a parte de fangos, se collemos as estatísticas que veñen aquí e sumamos todos os fangos, vemos perfectamente que prácticamente o 72,6% de todos os fangos non están, porque entraron na ría. E eles, cando fan o estudio de como se desplaza a pluma do vertido, é que ti, cando botas o vertido no mar, hai unha imaxe moi visual, moi tal, que é superficial, que chaman pluma de vertido, que está determinada polas correntes superficiais, non as de fondo. Entón, eles, en o estudio este que fan específico de cando verteron o de Carril, este último que fixeron, non hai nada, fan o estudio e cuantifican claramente que son as correntes superficiais que van en sentido contrario das de fondo, as que levan esa pluma e cuantifican a cuantía que leva esa pluma, a turbidez esa superficial, e o 7% dos fangos. Aínda que lle quitemos o 7% dos fangos ao 72,6% que non está, nos queda unha barbaridade de fangos que están entrando na ría. Entender esa cuestión? E iso é o que pensamos. O que pensamos é que non computan en ningún momento en toda esta documentación o que hai actualmente e o que desapareceu. E tampouco computan que nos datos empíricos, os únicos datos empíricos que aparecen nos informes, di claramente que a corrente é suroeste-noreste. Estou falando da corrente de fondo. Pois eso non o tenen en conta. Por qué? Porque utilizan modelos, tanto o modelo Samoa de Portos do Estado como o modelo MOID de Meteo Galicia, son modelos matemáticos que ti metes no ordenador, das unha tecla e te salen as rosetas con, teóricamente, as correntes.
pero non son as correntes de fondo. Entendedes? Os únicos datos empíricos que hai aquí, que meteron un correntímetro para mirar a corrente de fondo, dá suroeste-noreste. Por tanto, dá que entra na ría. E iso non o consideran. Vale? E iso son as nosas argumentacións, que creo que son de peso, e que desbota totalmente a viabilidade do actual punto de vertido de Salvo e da alternativa que nos queren meter, que é a zona B, porque queda tamén no canal de entrada. De aí que propoñamos co conxunto das cofradías da Ría da Arousa a zona A para realizar os vertidos da Ría da Arousa. Non queremos que nos metan vertidos de outras rías. Por qué? Pues porque a zona A queda fora de todas as zonas de protección, queda fora da navegación, é o punto máis profundo de todos os estudiados, ten 150 metros de profundidade e, por tanto, é o que fai menos dano ao conxunto da ría. Queda totalmente ao marxe da corrente de entrada e, por tanto, é o punto de vertido que conjuntamente todos os sectores productivos da ría, xunto coa Plataforma de Defensa da Ría da Arousa, propoñemos como alternativa. Si queredes facer alguna pregunta. Entonces, que se desbote por completo o punto D, non? Entendo eu a alternativa B. Claro. Tanto o actual punto de vertido como a zona B. Por as razóns que acabamos de expoñer. Aquí hai estudios granulométricos ao longo do tempo que refliten claramente que cada vez hai menos finos. E as imaxes que acabo de aportar son imaxes deles. A dirección no fondo é suroeste-noreste. O sea, a montaña inicial que había foise trasladando en dirección noreste, por tanto, entrando na ría. E o motivo de que non estén os finos que tiñan que estar é que se trasladaran, lóxicamente. Está? Si, en todo caso, o que decíades que se hiperta o que é da Ría da Arousa, digamos. Claro, e logo que, evidentemente, a nosa posición é que os vertidos contaminados con sustancias persistentes, léase metais pesados ou compostos orgánicos persistentes, se inmobilicen en terra. E non estamos dicindo ninguna tontería. O Porto de Vigo non está botando vertidos ao mar. Inmoviliza en terra, reutiliza. Non estamos dicindo ninguna cousa que non se pode facer. Se o pode facer o Porto de Vigo, por que non o poden facer outros portos? Vamos a ver, se hai fangos contaminados con metais pesados, hai que inmobilizalos en terra. Isto é de sentido común, porque iso é un residuo, non se pode botar ao mar. O sea, o que queren facer cos lodos de Marín, iso é un atentado ecolóxico. Insisto, é un atentado ecolóxico. E por que os da Ría de Pontevedra non queren botalos na bocana da Ría de Pontevedra? Porque saben o que hai ali. Nos queremos que se inmovilice en terra eso. Non queremos que lo boten os de Pontevedra, vale? Eso está claro. O sea, Xaquín, polo que eu entendo, entonces, o sea, están botando na entrada da Ría da Arousa materiales de outras rías, que eso xa é me parece un despropósito, non? Porque o que dicía antes o compañeiro, que cada un que asuma a súa merda. Eso por un lado, non? E depois outro, que non é comprensible, como vos decides, que o boten nun sitio que entra para a Ría da Arousa, que é unha das rías máis ricas e da que vive a maior parte da xente das Rías Baixas, non? Por que ese empeño en botalo aí e non botalo, como diste, na zona A, creo que dixeches, que a disperso ao mar? O argumento é un argumento economicista, o sea, cuantifican as millas náuticas que hai e cuantifican as emisións de CO2 das dragas. E
función de eso y los costes económicos, que realmente, como decía Millán, a diferencia son 8 millas. 8 millas, que serán una hora. Más o menos en Por eso nos pretenden endilgar un punto de vertido aí. Volvemos a mismo na boca da ría, porque está un poquinho máis para fora e un poquinho máis ao norte, pero sigue estando no canal de entrada. Entón, nos decimos que non, que eso non computan económicamente as perdas que vai significar para a Ría da Arousa que entre todos os fangos contaminados. Eso non computa. Entón, nós non queremos eso. Queremos que o que está contaminado o inmobilicen en terra e o que boten no mar que non se contaminado e que non o boten na boca da ría, porque entón se non se mete outra vez. É moi simple. Trasladar ese punto de vertida a 8 millas e que poñer enriba da balanza cal é a pérdida que vai supoñer para a Ría da Arousa se iso verten aí e se o verten no punto A, que é o que propoñemos nós. Creo que está lógico, non? Que se na Ría da Arousa viven máis de 30.000 personas directa e indirectamente da Ría da Arousa. Entón, que calculen cal é a pérdida e cal é a ganancia. Vamos a ver, o reloj deixouse de extraer porque tiña chumbo, non? Vale? Ben. Alguén demostrou de onde ven ese chumbo? Vale. Ninguén se molestou. De acordo? Tivemos que ser nós os que demostráramos que, a pesar de todo, ese chumbo estaba mineralizado e non era bioacumulable en a cadena alimentaria. Bioasimilable e bioacumulable. Entón, pero o que quero decir que chumbo entrou. De acordo? E chumbo quitaron do porto de Vilagarcía e o botaron ali. De acordo? Pero ninguén se molestou en comprobar a proporción de isótopos radioactivos do chumbo do reloj e a proporción de isótopos radioactivos de chumbo do vertido do porto de Vilagarcía. Ninguén se molestou. Vale? Parece que non é investigador. Por último, xa xocas, o sea, botan de outros lados, o cal quere dicir que só se está facendo na Ría da Arousa ou se fai en outras rías. Faise en outras rías. A que te refires? Dicía que, si, como estades dicindo, que se trae de outros lados para botar na entrada da Ría da Arousa, pregunto se tamén se está facendo isto en outras rías ou só na Ría da Arousa. Vamos a ver, eles, de feito, queren escoller dos puntos de vertido, un para a ría de Marín e Pontevedra e outro para a ría de Vigo-Pontevedra, digamos, opcional, porque Pontevedra queda aí no medio. Bueno, por eso eles escollen como alternativas o punto B, que sería o que nos queren endilgar a nós, que queda pegado ao E8, e o punto D, que queda abaixo, e o fan con un criterio, como acabo de decir, simplemente economicista, de un número de millas náuticas, número de horas de navegación, etc. Nos entendemos que Marín pode botar no punto de vertido abaixo e que no punto de vertido que nos escollemos, que o A, non vai querer verter porque lle queda longe. Me explico? O cual nos fazamos de que nos voten o da ría de Pontevedra e asumimos que aí va a votar a ría da Arousa. Na coa argumentación que di Millán, pues asumimos que hace un punto de vertido donde se vote o noso, sempre tendo en conta que o material contaminado se inmoviliza en terra. Vale? Esa é a nosa posición. Por qué? Porque ata agora, no punto de vertido de Sálvora, estivo votando Marín e Pontevedra, Vigo e Pontevedra, e a Ría da Arousa. O sea, os vertidos históricos que hai no punto de vertido de Sálvora son, sobre todo, principalmente do porto de Vilagarcía, de interese xeral, en segundo lugar, do porto de Marín, de interese xeral, e en último lugar, os portos de Galicia, da Ría da Arousa, que a cantidade é cuantitativamente moi inferior, e a contaminación tamén.
Os portos pesqueiros apenas teñen contaminación. Vale. Está claro. Pois moitísimas grazas por vir.